Un pouquiño de, vale, de xustarnos aos tempos outra vez. Que debería de ter isto a todos. Non, pídevos a todos, non. Vou dar un toque, vale, cando semos 5 minutos e cando semos 3, vale. Non é que teñades que parar en seco, pero... Ten a palabra Erika. Pois, nada, estamos con unha moción outra vez sobre o tema da pandemia, porque ao final esta pandemia dun virus converteuse nunha pandemia sanitaria tanto física como mental, incluso, e agora tamén pois económica, non deixa de ser unha pandemia económica, e a xente está o pasando mal. Entonces, despois desto chegou a subida da luz, e as familias pois xa están afogadas. Creo que levamos falando de economía a mitad do pleno, a outra mitad de saúde, subir as taxas, subir a luz como nos está subindo, os problemas de conciliación para que as familias poidan traballar e non ter que pagar unhas cantidades inxentes por ter os nenos en algún sitio atendidos. Pois ven sendo un pouco o mismo, e o da luz, bueno, creo que estamos todos escandalizados, pero de momento parece que nada se decide a facer nada. Pois un negocio, un fogar que o ano pasado en setembro pagou 176 euros, este ano pois pasa a pagar 260, o que se anunciaba como a tarifa máis barata cando se empezaron cos tramos ao principio, ou a máis cara, perdón, agora casi a máis barata que estamos pagando, e ainda así non chega. Entonces, a facer fronte a isto vai ser un traballo complicado para as familias e moito máis para os negocios. Os negocios xa están pechando porque teñen problemas, porque arrastraron todo da pandemia, porque os ERTES, os aforos, etc. E agora isto é a puntilla final, polo cual nos solicitamos que o Concello de Carballiño convoque a unha liña de axuda sinxela, rápida, para familias autónomos e PEMES en dificultades para afrontar o encarecemento da factura e suministro eléctrico, e a organización de cursos e charlas para formar a ciudadanía en técnicas de aforro enerxético. É dicir, a nosa moción creo que é sinxela, explícase, todos estamos a vivilo, explícase por si mesma, e nesta primeira intervención nada máis. Sofía, gracias pola concreción. Vou a ser breve. Outra vez temos encima da mesa o tema da electricidade. Temos que traer a todos os plenos porque a suba da luz é unha estafa. Pero eu penso que temos que falar claro, non? A suba da luz é unha estafa e esta situación débese única e exclusivamente á privatización do sistema eléctrico a través dos gobernos do PP e do PSOE. Nin máis nin menos. Poden nos contar o que lles parezca. Pero isto é así. Venderon e desmantelaron a empresa pública, desregularon o sistema e deixaron a Perdón. Non, escoita. Bueno, escoitaba, non digo. Ben, o que decía, venderon e desmantelaron a empresa pública e desregularon o sistema e deixaron máis dun mercado que eles mesmos, tanto os do PP como os do PSOE, son arte e parte. E todos os vemos, expresidentes, exconselleiros, exministras, exministros. Bueno, entón claro, desta maneira, que vamos a arranxar? Podemos pedir o que nos dé a gana, pero é que, vamos, eles, pois para eles é un negocio redondo, para nós é unha desgracia, porque realmente, a ver como encaramos o inverno, porque xa o ano pasado falábamos de pobreza enerxética e este ano eu non sei xa de que vamos a falar, porque eu penso que todos, cando vamos a enchufar algo, vamos, nos tiemblan las rodillas, porque dis tú, mi madriña querida, é todos os días co mesmo. Hoxe, o día máis caro, o día máis caro histórico, o día seguinte vai a ser máis caro aínda, o seguinte máis caro aínda. Alguén fai algo? Non. Que non ten que facer? Os que gobernan. Penso eu que son os que gobernan. Pero non. Entón,
nos estamos, por suposto, de acordo co espírito da moción no sentido de que, vamos a ver, os máis favorecidos pois non van ter que morrer de frío. Os que están intentando salir desta crise económica con uñas e dentes non nos vamos a deixar tirados polo camiño. Eu preguntei ao señor alcalde en comisión si a ordenanza de emerxencia social que temos recollía esta situación. Si é certo que para o mantemento e conservación da vivenda, a auga, luz, calefacción, bueno, por un máximo de 1.000 euros ao ano e demais, vale. Pero chamame a atención que toda esta problemática que vimos arrastrando, que non é nova, agora empeorou, pois todos sabemos que o ano pasado habían 40.000 euros para emerxencia social e gastáronse 3.182. É dicir, non hai ninguén que teña problemas de ningún tipo, lo dudo. A de Cáritas igual e a da Cruz Vermella igual. Entón, é evidente que algo está fallando, é evidente. Entón, todos sabedes que dende o bloque temos medidas, propostas e medidas que tanto cando se presentan no Parlamento como cando se presentan no Congreso se votan contra. E son medidas concretas que axudarían o que se pide nesta moción, e en todas, que deberíamos instar o Goberno do Estado a rebaixar os impostos o 4%. Deberíamos beneficiar os territorios de produción de enerxía, como é o territorio galego. Deberíamos, e isto depende da Xunta, crear unha tarifa eléctrica galega. Anda que non iba a favorecer os negocios do noso país. Vamos, e xa crear unha empresa pública galega de enerxía, eso xa sería o máis, non? E con isto non tiñamos que tirar de axudas que ao fin e ao cabo o que fan é seguir enriquecendo as eléctricas, porque, moi bien, o señor Sánchez, baixamos os impostos, non regulamos os precios, pois quen sigue beneficiándose e enriquecéndose? As eléctricas. Pois nas súas mans está, nin máis nin menos. Entón, os acordos da moción, que o Concello de Carballiño convoca unha liña de axuda sinxela e rápida para familias autónomos e pemes. Hombre, si isto está incluído, perfecto, o sea, é que o que ten que ser, porque as eléctricas, como non pagues o día, te cortan a luz. E eso non se pode permitir. E despois, o segundo punto, a organización de cursos e charlas para formar a cidadanía en técnicas de aforro enerxético. Eu aquí non sei si isto vai a vir a ministra a decirnos, como dixo, a que hora tiñamos que poñer a lavadora e o lavabaixelas, non sei, podémola convidar, ou se non xa, como poñentes estrellas, traemos a Felipe González, a Aznar, Solana, Borrell, e xa para que pechen os cursiños a Beatriz Mato e a Miguel Carmona, porque seguro que todos eles nos van a decir como temos que facer para aforrar enerxía. Isto, de verdad, é un escándalo. E ou toman medidas ou espero que a cidadanía desperte. E neste primeiro turno nada máis. Tamén moi brevemente. Nós, para apoiar a moción que presenta Espacio Común, gustaríanos que nos clarificaran un pouco cales son os termos en que queren estas axudas, non? Porque eu en realidade vexo moi difíciles, non? Vos propoñedes unhas axudas directas, sinxelas e rápidas que vayan dirixidas a familias autónomos e pemes, entendo, non? Supoño que se faría por criterio de renta ou por criterio dunha situación económica que leve eso. Claro, para pemes, empresas ou pequenas empresas, vexo que é bastante dificultoso darlle unha subvención
tal como estábamos facendo co tema COVID, porque xa vimos que non son sinxelas, non poden ser sinxelas, non poden ser rápidas, non poden ser con esa axilidade. Por eso se aprobou unha ordenanza de emerxencia social no seu día, que vai dirixida non aos PMEs e ás empresas, sino ás persoas que están pasando por esas dificultades. Vos decides na moción que é o fracaso da ordenanza de emerxencia social, porque, como nos decía Sofía, solamente se chegaron a pagar 3.182 euros en axudas de emerxencia social nun ano COVID a particulares. Eu penso que o que demostra que se pagaron 3.182 euros é que precisamente a ordenanza funciona. Que pasa? Que non se solicitan, non hai tampouco denegacións desas axudas. O problema é o que decíamos cando se aprobaron esas bases, é que había que explicarllas en xeral, pero especificamente a Cáritas, especificamente a Cruz Roxa, e saber que les operan, que les podían xestionar esas axudas en nome dos particulares, porque todos sabemos que tanto Cáritas como Cruz Roxa estánlle pagando recibos da luz a xente, e despois non o repercuten no Concello. É así, senón que fan con cargo a súa subvención. E isto podese facer especificamente, e poden esas asociacións xestionalo en nome da persona adiantar os cartos. Non, eso está recollido na ordenanza, eso podese facer. Que pasa? Que non o saben. Eu cando falo con eles, pois dime, non sabíamos que se podía facer eso. E ese é o problema da ordenanza, que non é a ordenanza en sí, senón a xestión que leva o grupo de goberno municipal nese tema. Non se lle explicou, nin se molestaron en explicarlo a nadie. Por iso, salvo que agora nos digades cales son, cal é o medio ou a maneira en que credes que o Concello implemente esas axudas para a xente, e como se pode facer isto rápido, porque claro, teríamos que ir ao mismo de emerxencia social, teríamos que ir ao IPREN, á renda das persoas, á situación de necesidade, e iso rápido non é. En outro caso, sería dalas indiscriminadamente, e iso todavía traía máis dificultades, non? Por iso me gustaría que nos dixerades como queredes que se faga. Nada máis na primeira intervención. Ben, nós en primeiro lugar temos que dicir que somos conscientes do drama que se está a atravesar as familias e tamén os negocios debido á subida da luz. A verdade é que non é soportable. Sabemos que é difícil actuar, da igual que neste novo goberno, porque hai cousas que afectan como é o precio do gas e outros factores que non son controlables, pero efectivamente se hai outros que si o son, e dende logo hai que exixir que se faga, e tamén que se aposten por outro tipo de enerxías que logren suplir a esas das que temos dependencia e que tanto afectan ao recibo final. Tamén quero que aclaremos que, dende logo, nós, a pesar de que a veces sexa xente que procede do Partido Socialista, e penso que seguramente do Partido Popular e de outros, non estamos de acordo con esas portas giratorias e non as aprobamos, incluso as reprobamos, eso temos que facer públicamente, ou facemos agora mesmo. Tamén quero dicir, para que a veciñanza o sepa, o que nos este escoitando, o que existe na actualidade en canto a como afrontar as dificultades do pago do recibo. Temos que dicir que xa existe unha axuda estatal, que é o bono social, que é un desconto do 25% ou do 40% en función da situación, e que ademais impide nestes últimos que se corte o suministro por non poder facer fronte ao pago aos usuarios. Tamén existe unha axuda autonómica que ronda os 300 euros anuais, e despois tamén, por parte do Concello de Carballiño, temos que dicir que se pagaron facturas ou se subvencionaron a autónomos e pymes por un valor aproximado de 20.000 euros en canto a electricidade. Tamén temos que dicir que ademais se solicitaron a xente que solicitou axuda a través da emerxencia social, que foron poucos. Hai que dicir que normalmente recurren directamente a Cáritas e a Cruz Roxa porque non teñen as mesmas trabas ou a mesma dificultade administrativa na xestión, porque ali, dende logo, é moi sinxelo e, dende logo, esa axilidade é o que fai que Cáritas e Cruz Roxa sean as primeiras portas nas que pegan a veciñanza. Hai que dicir que se está traballando con elas, se está tamén aportando as necesidades, cubrindo as necesidades que van tendo. Podemos destacar que este ano se concedeu 26.000 euros a Cáritas, e dende logo que temos que, por a nosa parte, agradecer o
o traballo que fai Cáritas e Cruz Roxa aquí no Carballiño e noutros tantos sitios que, dende logo, axudan a que esta situación se poda ir diminuindo, non? E despois, respecto ao tema das charlas, temos que dicir que xa temos unha xornada formativa con data, que é en colaboración co Instituto Galego de Consumo e Competencia, que será o 28 de outubro, que é xoves, na Casa da Cultura. Estes días xa salirá o cartel, e o procedimento xa vai apuntarse aquí a través dun enderezo electrónico no correo do Concello. E despois tamén que estamos xestionando co INEGA unha campaña formativa e de difusión neste eido. E en todo caso, recalcar que nós estamos traballando para que ningún fogar, ningún no Carballiño, se quede sin electricidade, e que ata agora consideramos que é así. E, dende logo, tamén estamos traballando noutras medidas máis contundentes para paliar esta situación e axudar a que incluso o recibo acabe sendo máis barato e, dende logo, que a xente non teña que pagar un precio tan abusivo na medida das nosas posibilidades, porque xa sabemos que todo ben do que ven, e nós aquí, dende logo, temos que asegurarnos que a veciñanza teña a protección social suficiente para poder afrontar esta situación sin vivir no drama de ter que se corta a luz ou ter que estar sin calefacción este inverno. Gracias. Casi antes de seguir, prefería que me dixeras que medidas, estades traballando noutras medidas máis importantes? Sí. Pois ao mellor era o que nos interesaba saber, cales son as medidas. Bueno, pero cando as teñamos xa faremos públicas. Bueno, vale. Transparencia do goberno do Carballiño, vale. Pois nada, moita transparencia. É curioso, de facer outras medidas, estamos falando nunha moción de medidas justamente para o aforro da xente, dos fogares, e, bueno, nada, información cero, como sempre, non sei por que me espero outra cousa. A ver, esta vez, como sempre, o goberno, o alcalde defende dar subvencións para que saquen as castañas de lume os servicios sociais deste pobo, que son Cáritas, Cruz Vermella e etcétera, e asociacións e demais. Non sabemos se as bases de emerxencia social variaron para poder dar máis este ano, porque era un dos problemas que había, que non se deran máis axudas porque había un problema nas bases, comentou no alcalde, por aquí por pleno non pasou a modificación, co cal entendo que non, a non ser que pasara como os festivos, que xa se tal e non pasara por pleno, pero bueno. Bases que sexan sinxelas, sí, porque que se non son sinxelas vai a pasar o mesmo que pasou co tema dos do COVID, que ao final os propios solicitantes fanse un lío e claro, pero bueno, isto xe é un problema das propias bases e tal. Preguntábame Ricardo por as bases, creo que non fai moita falta porque por o que di aquí desde o goberno xa deron axudas. Gustaríame tamén saber en que base a que, porque dicen que lles pagaron electricidade a autor, acaba de comentalo aquí o alcalde que... Nas axudas do COVID. Nas axudas do COVID, vale, é que como... Sí, claro. Claro, vale. Vale, pois nada, se non lle fan falta, xa non lle fan falta. E se lle fan falta, non creo que sea o pleno lugar para desenvolver as bases que tal. En todo caso, eu busquei por internet e hai moitos concellos en España que xa teñen bases sobre isto, bases para electricidade e para os suministros en xeral, co cual realmente política casi todo está inventado. É dicir, tampouco tal, podemos pagar a outra empresa para que nos copie unhas bases ou non, pero está inventado de todos os xeitos. Si se levaran os temas importantes a xuntos de voceiros, isto sería un tema de que, o que falabades no centro de saúde, póñense encima da mesa, pódese aportar estas cousas e debatiríanse os puntos das bases, cales serían os máis adecuados para os veciños do Carballiño, porque é certo que prevese un inverno moi duro, para o comercio no Carballiño prevese un inverno moi duro, para a hostelería tamén, e que a subida da luz moitísimo máis. É moi triste ver como algúns comercios teñen que apagar a metade das luces ou a hostelería para facer fronte a iso. Entonces, bueno,
de todos os xeitos, o que solicitamos é iso, unhas bases de axuda. Xa sabemos que están tendo axudas do Estado, sabemos que o arranxo definitivo ven dado polo Estado, pola Xunta, por o arranxo definitivo, pero nós aquí estamos cos veciños do Carballiño, que temos porta por todos os días, e as primeiras necesidades sería importante poder cubrirlas, é dicir, se teñen dificultades para chegar ao recibo, tanto un autónomo, unha PEME, un veciño do Carballiño, unha familia, pois que poidese chegar aquí e mediante unhas bases decir, pois eu encaixo neso, vou solicitar axuda, porque non é o mesmo eso que poñerse á cola de Cáritas, que hai xente que nunca pediu, porque comentaban aquí, é dicir, a xente non as pide, hai a xente que lle costa moito ir pedir. A caridade é unha situación complicada. Creo que non se debería de dar, e un goberno socialista non debería recurrir á caridade para dar servicios aos veciños, servicios que poden necesitar. Entonces, hai moita xente que non nos pide, porque non se quere poñer na que non teña alimentos para mañán a porta de Cáritas ou de Cruz Roxa cunha bolsa de comida para ir pedir. Pero se hai unhas bases nun concello como é o do Carballiño, entonces non é caridade, non é ir pedir, é solicitar unhas axudas mediante un papel en rexistro que pode facer calquera persona. A historia é moi distinta. Nesta intervención nada máis. Ben, bueno, a mí non me quedou nada claro como teñen vostedes descuberto as necesidades da emerxencia, porque como funcionan os servicios sociais con respecto a este tema? Pregunto isto polo seguinte, emerxencia social, dotouse de 40.000 euros, gastáronse 3.182, Cáritas 32.500, gastáronse 12.500, a Cruz Vermella 29.000, gastaron 9.000 euros, é dicir, sobraron da dotación que se lle fixo 76.000 euros, é dicir, ou algo non funciona, ou o Concello do Carballiño vai vento en popa. E penso que non, que as dificultades están aí, os negocios pechan, as familias pois teñen dificultades serias, porque cada vez pois hai máis paro, hai máis gastos, porque é que todo sube, e que ademais temos os mesmos ingresos, pero moitos máis gastos. Entón, vamos a supoñer que o que vostedes nos din é certo, quero decir, non hai máis familias nin empresas nin nada que precisen pois de axuda. Entón sería fantástico, maravilloso, pero parece ser que non é así. Entón, eu penso que eso tense que detectar e tense que esforzarse dentro dos servicios sociais, non dentro da beneficencia, porque que ademais tamén hai que ter un dato en conta, hai moitos profesionais da beneficencia e todos o sabemos, e un filtro son os servicios sociais, e con isto non estou dicindo nada, pero quero dicir, vamos a ver, axudas sí para todos aqueles que as necesiten, non? Perfecto, pero parece ser que para vostedes todo vale, porque non, é mellor que vayan a Cáritas e ali, porque ali é máis fácil, vale todo. Hombre, por favor, tamén podenos poñer... A ver, non é así, non é así, porque lles están trasladando un marrón a dúas organizacións que gracias a eles está funcionando pois a emerxencia. Entón, eu penso que os servicios sociais teñen que ser o motor, e non o revés. E máis sendo socialistas, como son. Ben, nós, como decía ao principio, compartimos con Espazo Común a súa preocupación, pero nós temos pois as nosas propostas que pensamos que son as adecuadas, tanto para as familias como para as empresas. Trouxemos a moción a pleno e aprobouse por unanimidade,
pódese facer unha transacción, o BNG vaise abster, pero vaise abster porque temos a moción tipo ou non vemos que a través de axudas vayamos a solucionarlle o problema a ninguén, porque hoxe en día podemos facer eso, pero mañá vamos a seguir tendo o mesmo problema. Entón, temos que ser moito máis ambiciosos. E vámonos a abster para que salga adiante e todas aquelas familias que o precisen, pois que se lle concedan as axudas que precisen. E o que si vou aproveitar este turno é para darlle difusión á convocatoria que fai o bloque para responder á chantaxe de todos os galegos e galegas ao apagón de mañá, para que dunha vez por todas pois deixen de estafarnos. E nada máis, moitas gracias. Sí, nos anunciamos tamén a abstención porque entendo que a moción require un poquinho máis de concreción en canto, supoño, para a seguinte xunta de portavoces ou a seguinte comisión, para decirnos exactamente que é o que propoñedes, o sea, pagar o 20% da factura da luz, pagar a todos os veciños, pagar a aqueles que cheguen a un determinado, o que sea. Digo porque, mentras tanto, facer unha línea de axudas, se vai sacar unha línea de axudas para pagar o 10% da factura ao que non chegue ao IPREN, pois vai dar máis traballo do que se vai gastar. Entón, tampouco tería moito sentido, habería que concretalo, non? En canto ao tema de emerxencia social, creo que está bastante claro. A emerxencia, a ordenanza funciona, a xente pode solicitalo, pode solicitar axuda se non dá pagado o recibo da luz. De feito, hai xente que o fixo e xente ao que se lle pagou. Está tamén claro que o grupo de goberno prefere que faga a favor a través de Cáritas ou a Cruz Roxa. Preferides porque levades menos traballo. Esa é a realidade deste tema. E ni siquiera informades a Cáritas e a Cruz Roxa de que unha vez que eles pagan eso, poden, en nombre da persona, solicitar o reembolso por parte do Concello. Eso é que é así, é que levamos dicindo que lle expliquedes esta situación a Cáritas e a Cruz Roxa desde o primeiro día. E non lle explicades, porque, bueno, para que? Que fagan eles? Digo que tendes que asumir. Hai unha cousa que decía Érica que ten toda a razón do mundo. Unha cousa é caridade e outra cousa é un dereito. E isto é un dereito da xente. Isto non é caridade. Como non era caridade darlle aos autónomos e profesionales do Carballiño unhas axudas polo COVID. Eso é un dereito. Vivindo nunha sociedade como a que temos, un Estado de Dereito e unha sociedade avanzada, as administracións públicas teñen a obriga de cubrir estas cousas. Porque é unha obriga, non é caridade. Non é caridade. E a emerxencia social non é caridade. Entonces, tomadeo así, e cubride ese dereito que ten a xente. Nada máis. Ben, primeiro que quero dicir é que a ordenanza de emerxencia social a xente non acude polo tema eléctrico ou acudiu moi pouca porque a xente solicita o bono social, que é o que dá cobertura cando hai esta problemática. A xente que non acude ou ben porque acaba de chegar de outro estado, por exemplo, e ainda non ten a documentación necesaria ou fora, ou se atopa nunha situación de maior drama, recurre a servicios sociais ou recurre a Cáritas e Cruz Roxa. Por que van a Cáritas e Cruz Roxa? Porque a xente entende que lle resulta máis áxil chegar, que lle revisen os seus papeles e levar unha factura. Por que? Porque si é certo que ante a administración hai que facer cumprir unha serie de requisitos e hai que facer unha serie de formalizacións e a xente prefiere ir ali. Pero no caso da enerxía eléctrica existe un bono e existe unha axuda suplementada pola Xunta de Galicia. E esa é a razón pola que a maioría da xente opta por ese sistema. Eu estou de acordo que aquí non hai que tratar con caridade, nin hai que dar a cobertura e hai que respetar os dereitos e intentar garantizar que a xente teña o básico para ter unha vida digna, e iso é no que estamos traballando. Entendemos que en Carballiño se está logrando, entendemos que vai haber unha situación que se vai seguramente durante o inverno a facer un pouco máis grave, e dende logo nós estamos preparados e dispostos a seguir colaborando cos colectivos neste caso
que están traballando tamén a través de servicios sociais para corrixir que esa situación non sexa dramática e que as familias podan cubrir o básico como é a electricidade, que teñan calor na casa, que teñan roupa e que teñan alimentación. E despois, as axudas, como se viñeron facendo, como se fixo, e repito, no caso das pymes e dos autónomos, que por eso dicía dos 20.000 euros antes, que eran as que a cantidad que se justificou en pagos de luz este ano. Por lo tanto, este ano sí houve axuda no Concello de Carballiño para o pago de electricidade. E por eso falaba dos 20.000 euros. Nada máis, gracias. A ver, bueno, vou a reiterar a proposta do Espazo Común porque me parece que foi como ou non ben entendida ou non pretendemos a retirada do bono da axuda á electricidade, sino un complemento máis, porque o que se nos ven, é dicir, a moitas familias todavía non lle están chegando os recibos da luz. A moitas familias e a moitos negocios non lle están chegando os recibos da subida da luz. Isto vai a ser un verdadeiro drama. Estamos tentando anticiparnos o que pode chegar a ser. Non creo que a Espazo Común lle corresponda desenvolver unhas bases. Pode corresponder ao goberno en principio e se despois ve que lle é moi complicado, pois ao mellor con a axuda da corporación. Non creo que nos... En todo caso, hai bases aquí de Mérida, de Gijón, de Getafe, podo seguir, de Galiza tamén, E por outra parte, sabemos que non é a solución definitiva, ni moitísimo menos. De feito, as mocións tipos do bloque xa as aprobamos en pleno, están aprobados en pleno, estamos completamente de acordo, e é unha solución definitiva. Pero vamos a ter emerxencias aquí, seguro, que así vamos a ver. É moita máis xente da que pensaríamos, e non vai vir a socorrernos nin o goberno central, nin a Xunta. Non son os primeiros, vai a vir a socorrernos, pois polo que se ve, Cáritas, que lle dará a quen boamente considere, sin ter unhas bases, a quen boamente considere, e a quen boamente poda, a caridade, e é así, e seguímonos basando en eso, porque se a xente lle resulta máis fácil ir a Cáritas ou a Cruz Roxa, é un fracaso desta administración, está clarísimo, que lle resulte máis fácil ir a Cruz Vermella ou ir a Cáritas que vir ao Concello, á súa casa, porque isto é a casa de todos, pois é un problema que habría que plantexarse, é un fracaso absoluto desta administración. E por outra parte, eu creo que é máis ben o contrario, que o Concello, o alcalde e o grupo de goberno resultalle moitísimo máis sinxelo eludir responsabilidades, derivalas, isto é responsabilidade do goberno, da Xunta, isto pasamos a Cáritas, damos a subvención e despois xa justificarán, etc. etc. Sí que os anos anteriores probablemente moi pouca xente solicitou axuda para a electricidade, veremos este ano, non son os outros anos. Isto estáse desmadrando dunha maneira impresionante e vai non padecer moita clase media, clase pobre non, clase media, que está a piques de desaparecer como sigamos con este tipo de tarifas e cos mesmos soldos. Entonces, bueno, nos vamos a defender isto e se fai falta máis adiante volveremos a traer mocións como sempre facemos deste estilo para axudar a cidadanía do Carballiño, pero si nos gustaría que non cando xa estuvera xente aquí na porta pedindo que auga ao cuello se empezaran a facer as bases, senón por eso plantexamos con tempo para que se poidera acometer antes de que xa teñan a xente aí na porta. Moitas gracias. Bueno, xa o tema está coberto ao 100%, co bono social, que é un 40%, que é case a mitad do recibo, que a imposibilidade de cortarlle a luz, cos 300 euros a maiores que aporta a Xunta e cos servizos sociais que cubren en calquer momento isto. Gústame aclarar unha cousa, cando se lle manda a Cáritas ou a Cruz Roxa o pago dun recibo, vai con un informe de servizos sociais, de ingresos, de todo o papeleo, non é vai ali e tal. Outro tema é esa población que acaba de chegar de migración, non ten nin papeles nin nada e danos eso, é diferente o funcionamento que temos nós con Cáritas. Nos chamamos a Cáritas, pero é un informe de servizos sociais das condicións desa familia e de todo eso. Entonces, bueno, nós creemos que está coberto e votamos en contra, evidentemente.